era visto. Moncho executivo. Moncho. Que desgraza, amigo, que desgraza. Ramiro, o noso xefe de ventas, o noso Marco Polo das viaxes, caeu de baixa. Ramiro comercial viva o corpo de rei. Ten unha vida full equip. Coche de empresa, pasa as facturas de todas as parrilladas nas que para, vai a congresos cheos de azafatas, cada noite nun hotel ou nunha pensión diferente. Como un rei, vaya. E logo que lle pasou? O normal nestes casos. Este tipo de vida tan estresante, que xe un whisky aquí, un whisky alá, alternas cos clientes, levalos a bares de señoritas, isto non natura calquera, Moncho. A ver, non ha de ser para tanto, non? Eu penso que o choio que facía Ramiro pode o facer calquera, Coño, sen faltar. Non sabes de que estás falando, Moncho, non sabes de que estás falando. Oxe aquí, mañán alá, isto non natura calquera. Xente máis valiosa que a ti caeu así. Hai que estar feito dunha pasta especial. Con todos os respetos, Moncho, te non durarías nin chisco. Pois eu penso que a min se me ia dar de maravilla, Así? Sí. Feito. Isto que é? A gorra de suministros al Selmo, Moncho. Propaganda, merchandising, é fundamental. É o máis importante. A chave do váter dos executivos. Moncho, é o novo xerente de ventas. Confío plenamente en ti. Mirade pa aquí. A chave do váter dos directivos. Nada máis que podemos entrar uns poucos, os elixidos. E teño 2 móviles e un busca. Para estar sempre a disposición dos clientes para o que faga falta. Quen carallo utiliza ainda un busca? Don Anselmo cree que é o mellor avance tecnolóxico da historia, así que... Moncho, eu creo que esta non é vida para ti, Pero non me molestedes, Que non vai ser que me entre algún aviso no busca e non o escoite. Vas perder moitas cousas, Moncho. Entre elas, calidade de vida. E o que é peor, vas perder o partido da previa de Champions, Besiktas Reykjavik. Esta vida que escolleches, Moncho, é moi exixente, Non ha de ser tan complicado como din, non? Non teño mensaxes. Agora tampouco. Nada. Pero seguro que teño que andar así co traxe e co maletín, Elvira. Por favor, Moncho, que agora eres un executivo. Ai, que contentiña estou. Este chisme? Isto mandouno don Anselmo por se escriben os clientes. É un fax. Un fax, Moncho. Estamos a último. A ver esas mans. Que ten? Ai, estas uñas hai que facelas. Veña, vamos. Como facer as uñas, po? Pasa diante miña, non me discutas. Fixeron unhas uñas. Teño que cuidar a miña presenza, non? É normal. Vou mirar se teño mensaxes. Nada. Todo é negativo. Sempre pendente destes chismes, higiene, renunciar á familia. Mira, nene, teño que dicir unha cousiña. Non vou poder ir á exposición de figuras de papel do vosso instituto. Como? Que non vas vir á exposición de papiroflexia? Pero papá, pero si son un mestre de origami. Da igual, por moitas palabras que inventes non podo ir, fillo. É o traballo, así. Pero prometeches, mon. Sí. Moncho, para quieto. Desde non te movas tanto, home. É o estrés, meu amor, é o estrés. Nin estrés, nin escatro. Durme dunha vez. Que me dera. Mira, que a presión de despertar cedo para dedicarlle tempo á higiene persoal e á boa presenza, pois non pego ollo. Ui, alá, hora de erguerse. Pero por mí non te preocupes, cariño, que eu estou ben. Moncho, estou aquí. Sí, o que te digas, meu amor. O Anselmo díxome que teño que almorzar isto. Peixe cru. Diz que non hai executivo que non coma sushi, beba zumo, barriñas enerxéticas, bebidas isotónicas, que non sei o que son, pero saben a sifón. Pero logo non podes tomar un café con leite ou unhas magdalenas. Jamás. Son gorda, que ten moito hidrato e moita cousa desa. Eu tengo que tomar cousas, estilo ginseng. Ginseng, por exemplo, o té verde. O té verde seguro que ten moita cousa desa, xa verás. Tío, esa barraca. Cousa cativa, meu. Ese teño chamado. Unha chamada, que fago? Que faz? Colle, imbécil. Sí. Veña. Ese o busca. Sí, pa. Este é o faz tampouco. Sí, hola, sí.
Ten que ser outro. Moncho, contesta con máis enerxía. É un executivo con prestancia. A ver que lle parece. Aló? Fálalle o executivo de vendas de suministros Anselmo. En que podo axudarlle? Correcto. Ah, vale. Vale. Era un que estaba equivocado. E que faz aquí? Vamos, Moncho, actividade. Se o cliente non vai detrás do executivo, o executivo ten que perseguir o cliente. Toma, aquí tes as chaves do coche da empresa. Veña, Lisca, vamos, home, veña. O coche da empresa é un coche vello da nai. Para subir as costas teño que baixar e empurrar. Nada, e de clientes novos nada, nada. É un pouco dura esta vida de executivo, Bueno, é o váter dos directivos é como outro, pero peor aínda, cos mexos de Don Anselmo que non dá vexado por dentro, tipo. Isto non é vida, amigos, isto non é vida. Isto é un sen vivir, home. Isto é demasiado, Elvira. Pero, Moncho, os comezos nunca son doados. Xa verás como mañá te falo millor. Mañá. Outra noite sen pegar ollo, pendente de madrugar para manter a hixiene do executivo. Isto eu xa non podo máis. Nené, mira, polo menos trouxenche un regalo. Toma. Que é isto? Un chaveiro que pon Steven en Santa Comba, lembrei-me de ti. Non quero esta merda. Non che gusta? Ah, e ti querías un de Mazaricos ou de Coristanco, non? Non! O que quero é un pai que este comigo, que me faga caso, que estea aí cando o necesito. Quería que foses comigo ao concurso de papiroflexia, que quedei penúltimo, que non son o peor en algo, papá. Eu quero un pai que estea aí comigo, que me vexa facer o animal no cuarto, quero un pai que este na casa. Esté na casa para cando necesito. E non que este por aí en sitios exóticos como a Santa Comba. Non quero un pai que me compre con agasallos caros, como ese chaveiro. Quero un pai que tiña todas estas figuriñas de papiroflexa. Toma isto. Que vinciño, tes que entender que papá ten un traballo mellor e ten que facer certos esforzos. Non, Elvira, non. Non o intentes amañar. O neno ten razón. Todo isto é demasiado, non é para min. Ui, que non me atopo ben. Que che pasa, Moncho? Estáme dando voltas todo. Moncho! E cae encima da figurilla que lle Un susto de nada, amigos. Un infartiño. Os médicos dixeron que foi pola ansiedade e polo estrés. Deixei esa vida de executivo para sempre. Eso non está feito para xente como a min, non? Outro viño, Puscas. Menos mal que se acabou esa vida de executivo. Non sabedes canto tempo foi, meu home? Pero que visó, se só duraches 2 días. 2 interminables días, Lino. Deixei os mellores anos da miña vida aí. Eu non estou feito para esa presión. Moncho, xa te dixen que ti non valías para executivo. Menos mal que se recuperou Ramiro. Pero ti tranquilo, volves a tua esencia, o que nunca deberías deixar de ter sido. Un inútil, un pobre desgraciado. Anda, vai. A chave do váter dos executivos. Xa. Tome, toda para vostede. Non a quero para nada. Eu agora estou contento con estas figuriñas de papel que me fai o meu Kevin. Danme a vida. Cambichas todas por un viño, Moncho. O que dixo, me cala a boca, por favor. Isto ten un valor sentimental incalculable. Non as cambiarei por nada do mundo. Estás seguro? Segurísimo. É un viño, Toma. Pobre desgraciado. Non me xulguedes, Un viño gratis é só de papel. O triángulo. Aí estás ti, King África, o mellor cantante gordo do mundo. En homes, que en mulleres, aí estamos a Racaballé. Ala, gallo, ala, veña. Ella a soltar barbaridades pola boca. Por favor, vame comparar un artistaza como aquí en África que a medianía de señora esa. Barcelona! Por favor. Déixame en paz, non quero saber nada de ti. Terás que saber a verdade, non? En plan, eu digo verdade e ti escoitas. A verdade, Xavi. Tío, eu quero
moito a Milucho, entendes? Pero en plan amigos, nada máis. Si xa, en plan amigos, non? E por iso lle estaba dando un morreo así con lingua. Pero ese foi o mítico pico en plan bico de colega. Pero como que mítico pico? Pero que isto que lle estás dicindo, Pero que... Lle estabas comendo a boca. Eu estaba con Milucho en plan que ben nos levamos. Mira, podes parar de dicir en plan. Pois non podo. Oh, Kevin, tío, non te vayas en plan vos. merda! Bomba. Resumo volo conto. Polo visto, Kevin cachou a Jessie dándolle algunha clase de bico a Milucho. Vous a forrar a cena na que Elvira me pide que vai a falar co rapaz, eu xa lle dixo que non sei a que vou, ela insiste, eu néjome en redondo, o típico. Que pasa, campeón? Nada. Un mundo que está cheo de traidores. Bueno, cara, que bueno. Mira Luis Enrique, Quen? Luis Enrique, o adestrador do Barça. Antes de xogar no Barça, xa vas onde xogou. No Madrid, amigo, no Madrid. Papá, estás me falando de fútbol? Claro. No fútbol, como na vida, hai que saber perdoar. Que senón hoxe Messi e Neymar non podían estar con Luis Enrique de adestrador, entendes? Que senón... Ti estás todo con que carallo che pasa? Romperon o corazón, deron unha puñalada a traición a muller da miña vida. E o meu mellor amigo, e ti, ti falasme dos tipos que corren detrás do balón. Pero ti toleaste o que pasa? Se me falo de fijo. Cando un adolescente non entende a lógica do fútbol, é que algo moi grave lle está pasando na cabeciña, Sí. Podería insistir, claro que sí, pero non quero. Non quero causarlle ningún trauma ao rapaz. É mellor ir a modo e asesorarse como é debido. Que a xente que sabe. Imos ver, o problema de capar aos adolescentes, que sería a solución lóxica, é que aí non hai marcha atrás, entendes? Eso é para sempre. Enda que sería o fácil, o óptimo. Para ver, Puscas, case mellor descartamos a castración. Pero ti a quen querías escapar? A Kevin ou a Milucho? Os dous, habría que capar os dous, entendes? Todo canto problema teñen os adolescentes ben motivado polas feromonas sexuais. En fin, polo que estou escoitando e sen que me preocupe moito esa tal Jessie é un pouco casquivana, non? Eu que sei, non sei, eu que sei. Supoño que serán cousas de rapaces, Están no tempo tamén. Pero, eu que sei, a min doime na alma ver o rapaz tan triste. Natural. Eu recomendaría mirar por outro lado. Se a tua moza anda morrendo con outro, o mellor que un pode facer é non enterarse. Vamos a ver, Lino, vamos a ver. Como que mirar para outro lado? Como que non enterarse? E onde está a tua dignidade masculina? A tua decencia? Que non falaba por min, don Anselmo. Pero teño amigos que cando as súas mozas morrean con outros, eles prefiren facer como a quen non sabe nada. Amigos, Amigos coñecidos, xa sabes. Mira que Lino sabe de todo canto tema hai no mundo, de todo. Pois de mulleres nin pajolera idea, meu. Nada. O Anselmo, en cambio, ten unha cultura xeral moito máis básica, así, mínima. Pero, eso sí, o que é o club alterno do turno sabe o de pé a pá, Dache unha base para ir pola vida. A ver, Kenny, así que esa moza túa non sabe moi ben o que é a fidelidade. Non, nin era nin o cabrón de Milucho. E iso que somos amigos dende a época da Game Boy. Era desgraciado tipo. E dime, ti que biches exactamente? Que vin? Pois vin como ela lle metía a lingua a él e como él lle metía a lingua a ela. E iso todo o fixeron ya de miña, que agora é que estou toleando, que rabia. Normal. Escoita, Kevin, ti sabes o que é a honra, a vinganza. A vinganza si, a honra non, Non importa, non importa. Comecemos coa vinganza. Vale. Ollo por ollo. Kevin, tes que facerlles dano onde máis lles doa. Unha patada nos collos. Non. Antes da violencia física tes que explorar outros camiños. Kevin, humíllaos. Fai que se traguen o seu propio veneno. Afúndelles a vida. Amárgalles a existencia. Iso sería super bonito, don Anselmo. Escoita, Kevin, se hai unha oportunidade na vida para ser malo, é esta. Aproveita. Fai todo o mal que poidas. Oh,
Grazas, don Anselmo, polo consello, Penso facerlles unha super vinganza para que saiban o que é. Grazas, Veña, ata logo. Pero, home, non sería mellor que o deixases estar? Que nun par de días estades todos amigos outra vez. Pero que dir, mamá? Pero que merda de consello é ese? Don Anselmo si que me dou vos consellos e non a merda esta que me estás dicindo ti. Así é que che dixo, se pode saber. Pois díxome que me vingase a todo meter. E iso é o que vou facer. Voulle romper o corazón a esa lurpia. E penso humillar ao mamalón de Milucho. Iso é o que vou facer. Pois é que non se me ocorre como. Xa está. Xa está. Xa sei o que vou facer. É que o tiña diante dos ollos e non era capaz de velo. Vais enterar. É que irá facer Moncho? Non te preocupes, ya deixo que faga o que queira. Moncho. Monchiño. Que? Vale, xa vou. Hola, virtudes, que tal? Son que mi José. Anda Milucho por aí pola casa? Ai, non está. Ah, moi ben. Pero vostede vai estar, non si? Sí, moi ben, bueno. Pois entón vou eu agora por aí. Veña, hasta logo. Vais enterar estes dous, sí. Estivemos todo o día sen saber del e tratando de adiviñar cal podería ser o seu plan de vinganza, pero non se nos ocorreu nada. O carallo é que no medio da noite cruzou pola miña cabeza un pensamento terrible. Ai, mamá. Ai, mira, espera, escoita. Que tes? Creo que xa sei o que vai facer Kevin. Que? Unha estremonía das gordas, é moi propia del. Vaise cepillar a nai de Milucho. O que o? A virtudes. Pero ti que se pasa na cabeza para pensar esas barbaridades, ai? Pero Moncho, durme. Sí, muller, que sí, que encaixa todo. Mira, Kevin marchou para a casa de Milucho sabendo que el non estaba. Ademais, que forma hai de vingarse de Jessie e Milucho ao mesmo tempo? De pillarse a nai. Home, a verdade é que tocados ian quedar tocados. Pero non, Moncho, non. A ver, a cabeza de Kevin non dará para argallar semellante plan. Non dá. Durme tranquilo, home, veña, tranquilo, durme. A cabeza de Kevin é unha arma de destrucción masiva. O que fixo non foi cepillarse a nai de Milucho, non. Foi peor. E diredes vos, como que foi peor, Moncho, por favor? Pois sí, foi peor. ¡Asunto solucionado! ¡O rei da vinganza, Kevin José, o vingador! Kevin José, o cruel! Pero a ver, conta, Kevin José, que fixeres? Pois humillalo a él e romperlle o corazón a ela e todo nun mismo acto. Pero a nai de Milucho non lle farías nada, non? Non lle vou facer nada, señora Virtudes. Pero, papá, ti como tes a cabeza, papá? Aquí o fútbol está chescarallando a cabeza de todo. Pero conta, como foi? Conta. Mira, eu cheguei ata a súa casa e entón eles non estaban. E entón a señora Virtudes pois doume un vaso de leite e un bocadillo de nocilla. Entón esperei ata que chegaron eles. Entón fun directamente onde eles e ¡zas! Niño un bico así na boca ata o fondo da garganta, así con lingua. Ei, nene, ben feito, duro con ela, que se entere a Jessica esa. Pero, papá, escúchame unha cousa, ti é que sigues sin enterarte de nada. O bico non lle dei a ela, diña Milucho, e así, pois fliparon. Toma! Este é o mundo do meu fillo, amigos. Para vingarse da moza, emprende a bicos co seu millor amigo. Seguro que vos parece raro. Pois tranquilos, que o raro ven agora. Toma! Xogada perfecta. Aquí sí, el humillado perdido e habiendo como o seu novo amor e vicado por outra persoa. Perfecto, fliparon, Kevin! Perdóame, Kevin. Fun unha imbécil. Nunca virá ninguén facer algo tan valente e tan nobre. En plan, superheroe total. Humillarse así por mí. ¡Ven aquí! Mamá, papá, vou un momento con Jessie ata o cuarto para estudar deberes. Vai, home, vai. Monchiño, sóbelle aí, que non quero escoitar nada. Deberes. Ahí está. Ahora escoita.
a cegoña. Como ben sabedes, en Lameiro temos unha longa tradición de peripecias con bicherío. Desde as máis comuns, con cans e gatos, ata outras máis inesperadas, con raposos, avestruces e fauna variada. Pero nunca víramos algo así. Nunca. Aí a tes. Para que carallo será eso? Para min que é a antena que bate Castellas. Tac, tac, tac. Agora que falas de antena, espera, déxame comprobar unha cousa. Tes? Aí o tes. Tes a antena solta puscas, vai-te arriba. Vou mirar. E alá foi. O normal é que amañase a antena ou que quese do tellado abaixo e rompese a crisma. Pero non. Xa vos dixen que esta historia ten que ver co mundo animal. Un niño xigante. Na antena hai un niño xigante. Xame, sí, os contos de Lameiro. Estou vos dicindo... Pero por que carallo iba a inventar unha cousa así? Aí tiña razón, carallo. Así que fomos mirar. E que era o que había? Un niño de cegoña. Manda, carallo. E diredes vos, como fixo unha cousa tan grande dun día para outro sin que Pusca se decatase? Pois nin idea. Pero tampouco hai que pararse nos detalles, Que avance a peripecia. E como que vou facer? É logo que queres que faga? Unha alimaña é unha alimaña. Pero as cegoñas están protegidas, Pusca. Estarán protegidas as que hai por aí no monte. Pero as que se veñen pousar ao meu tellado, esas nanai, Por aí sí que non paso. Home, diti que mañá casualmente hai Champions, Exacto, Como vas facer escoller entre Messi e unha jaliña zancuda? Por favor. Lino, ti escoitache o tiro? Eu non. É que en Casquillo se má escopeta. Bueno, non. Non foi eso. A verdade é que... Bueno, deixar uns días, a ver se adapta. É que, bueno, non a vistes. É tan graciosa. Me fai un ruido así. Clac, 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 clac. Sí, é a Champions que... Buscas a Champions que... Champions que? Champions, se quere ver a Champions, compras unha parabólica, entendes? Aquí non hai fútbol e xa. Posta fora, mira para. O que se me fai raro de todo isto é que, con todos os tellados que hai en Lameiro, a cigoña fose a escoller o tellado de Puscas. É que son bichos moi listos, listísimos, Elvira. Mira, que de bicherío que hai ali detrás, na horta de Puscas, que hai ratas de losiñas e todo. Bueno, alimentos e 100 cegoñas, ou 200. Oxe, xa que o raro é que a cigoña escollese o tellado de Puscas. Pois claro que é raro, que che pasa a ti? Bueno, eu de verdade, é que alucino con vos, Alucino con vos que vos interese eso e non o importante. Que é o importante? Pero que vai ser o importante? Que vai ser o importante? O importante é saber onde a cegoña deixou o bebé. Que bebé? Como que bebé? Que bebé? Que bebé vai ser? As cegoñas traen bebés. É que, de verdade, que teño que... Elvira insistiu en que fose falar con Kevin ao seu cuarto para explicarlle o sempre arduo tema das cegoñas e os bebés. Pero desta vez non me convenceu. Se o túzaro do meu fillo quer creer en cegoñas, que crea no que queira, ata que morra. E deixado a un lado a Kevin, Lameiro posicionouse con dúas posturas ben claras no asunto da cegoña. Unha positiva. É como a pomba que apareceu co ramo de oliveira no Arca de Noé despois do diluvio universal. Pois, fíxese que non o vira así, Eso que eu son observador, pero... Natural, pero non tes coñecementos de estudios bíblicos, Moncho. Ti és un pobre ignorante. Atende, ese paxaro está aquí para anunciar tempos novos. Pois eu creo que está aquí para anunciar o cambio climático. Aí estás ti, o cambio climático. Pero así é todo tamén, que pena. Que tristura. Que mundo lle hicimos deixar ás xeracións futuras, aos fillos dos nosos fillos. Pero que estás dicindo, ignorante? Que fillos nin que nada. O cambio climático é unha bendición, é un regalo, un don da providencia, Moncho. A ver, eu non é por discutir, Anselmo, por favor, faltaría máis. Non é por discutir, pero na televisión están advertindo seguido das catástrofes que vai traer o cambio ese. Alarmismo sin fundamento científico. Vamos a ver, Moncho.
A ti non che molesta pola mañán esa humidade que se che mete así no corpo ata chegar aos osos e parece que te machaca? Moitísimo que teño este lado desfeito. Pois claro, e co cambio climático, todo iso fora, desaparece. E o mesmo coa chuvia e coa néboa, todo fora, mocho. O cambio climático, seremos como Castela, seremos como Aragón, como Valencia. Cultivaremos trigo, cultivaremos naranxa e as patacas que queden pos vascos e pos pobres irlandeses. Cambio climático, Moncho. Iban as cebollas. E mesmo na propia familia de don Anselmo aniñaba a outra visión, a negativa, a pesimista. Veñen aquí, de non se sabe onde, para instalarse entre nós e xucharnos o sangue, Moncho! Pero, a ver, don Hortensio non é por levarlle a contraria, faltaría máis, pero son cejoñas que non son vampiros. Non discrimines, desgraciado, insensato. A inmigración ilegal é ilegal e punto. Tanto me ten se son cegoñas ou yihadistas. Van quedar entre nós e xa verás. Van a acabar con todo, Moncho. Pero con que van a acabar, don Hortensio? Se aquí non hai nada, xa con que van a acabar? Ser irracional, que es un ser irracional. Pois para empezar, co meu paxaro favorito. O corvo, Moncho. O corvo. Fales do que fales con dona Hortensia, é fácil que na conversa saian as palabras sangue, corvos e vampiros. Que tan revirada é esa vella, meu. Ainda que para reviravolta a que deu Puscas no tema da cejoña. Xa non é o estilosa que é. É o entendemento que ten. O que? É esa ansia que ten de matar. Non deixa un rato vivo. As denosiñas que teño no váter. Están impresionadas. Levan toda a semana sin salir detrás da cisterna. Está collendo sona, Ante había 2 fulanos facendo foto. Ok, eso é unha plaga, Ainda me chamaron antes tamén a min do National de Montevideo, non sei que, unha revista de bichería. Sabes? Pois xa lle dixen, nada de reportaxes. Hai que deixar a Norma tranquila. Norma? Ela o puxeche de nome? Norma? Como Norma Jean, o verdadeiro nome de Marilyn Monroe. Que carallo dile? Como a Norma Duval. O non biche, as patazas que ten a tipa. Unhas semanas despois, a Norma naceronlle 3 polos. 3. Bueno, Puscas ata se puxo a recoller sinaturas para que o párroco non tocara as campás da igrexa non fose molestar as criaturiñas. Nunca na vida vin a un Puscas tan humano. Nunca. As opcións que manexamos para os nomes son ou ben Messi Pedrito Villa, ese tridente fantástico, ou a do repunante de Lino, que lles quere chamar Atos, Portos e Aramis. Eses son de xogan, ó. Que carallo sei? Que cousa de Lino, xa sabes como é. Moncho! Home, Puscas, que tes? Que pasou? Home, que presenta, tranquilo. Que foi? Mira, precisamente estábamos falando do nome dos polos. Non, xa non hai polos, Moncho, non hai Como polos. que non hai polos que fixeches, Puscas? Desapareceron, Elvira. E Norma tamén. Busqueinos por todos os lados, pero non está, Moncho. Pero non nos ratarían os choupañentos, non? Non creo. Que pasou? Dimo que pasou, que pode pasar, Moncho? Perdón. Meu pobre. Tardou varios días en aceptar a triste verdade de que Norma, máis a familia, emigraron cara ao sur sen despedirse. Ai, Dios mío, xa me dirás ti que vai facer ela en África. Que ela é daqui, que nunca sabe daqui saliu. Xa estou vendo lá que bate cunha tribu dos Batusi desas e cocena ali nunha pota desas grandes que teñen pos exploradores. Ai, Dios mío. Paciencia, Puscas. Xa che digo eu quando que meteras aquí de volta, home. Paciencia hai que ter contigo, home. Ti ves o que me está dicindo moito. Paciencia. Como vai vir de volta? Que sin nin unhas tristes notas de onde estaban levaron, home. Pero ti que crees onde está África? Ti crees que é como ir a Lalín ou que? Ai, Dios mío, que desgusto. Este desgusto non me pasa nunca. A ver, Pequinha, tens que ser forte, por favor. A parte... Mira a parte boa. Agora a antena funciona e hoxe hai Champions. Hai Champions! Pero como me podes falar de fútbol nun momento así? Que non hai Champions nin hai gaitas. Esa antena non volve a traballar. Vai quedar así, en homenaxe a Norma. Ai, a mi Norma.